Que tal saúdos? Detido en Outes un veciño de 70 anos por conducir sen carné e cuadriplicar a taxa de alcohol permitida. Foi interceptado nun control da Garda Civil. O home podría enfrontarse a penas que inclúen de 3 a 6 meses de cadea. De contado, ampliamos antes outras novas do día. Aprobados os orzamentos da Deputación da Coruña para o vindeiro ano 2025, o punto se adiante nun pleno cos votos a favor do PSDG, BNG e a Alternativa dos Veciños e o voto en contra do Partido Popular. As contas ascenden a 240,5 millóns de euros, o que supón un incremento de máis dun 8% respecto ao ano anterior. Case unha vintena de alumnos aprenden a manexar minipás e retroexcavadoras grazas ao Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Ademais de formación en carretilla frontal, no programa tamén se inclúe o manexo da retráctil. Neste curso salienta tamén o incremento da presenza feminina, que acada xa o 33%. As obras de mellora das instalacións do Club Náutico de Barraña encaran a súa recta final. Despois de renovar a zona de oficinas e vestiarios, os traballos centranse agora no acondicionamento da zona exterior. Estas actuacións contan cun orzamento duns 125.000 euros. Cambados marca o inicio do Nadal na nosa contorna. Porque esta tarde inaugurouse a aldea de Nadal instalada este ano na Praza do Concello, unha das moitas propostas que lanzan este ano na vila para celebrar estas festas. A programación inclúe actividades infantís, música e unha nova edición das xornadas de escumosos de Rías Baixas. E a Pobra promove por quinto ano consecutivo o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. A iniciativa premiará aquelas vivendas mellor decoradas da localidade durante as festas do Nadal. Vanse a repartir máis de 2.000 euros en premios. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Un veciño de Outes de 70 anos enfróntase a penas que poderían carrexar prisión de 3 a 6 meses, unha multa de 1 a 2 anos ou a realización de traballos en beneficio da comunidade durante un período de entre 31 e 91 días. A razón, conducir baixo os efectos do alcohol, dando unha taxa de alcoholemia 4 veces superior á permitida. Pero non só iso, circulaba tamén sen o permiso de conducir en vixencia, xa que lle fora retirado con anterioridade por unha sentenza xudicial relacionado tamén cun delito contra a seguridade do tráfico. Segundo indican fontes da Garda Civil, os feitos tiveron lugar o pasado mércores cando os axentes pertencentes á unidade de vixilancia de condutores de risco sorprenderon ao volante nun control rutineiro levado a cabo no municipio de Outes. E como avanzábamos en titulares, a Deputación da Coruña celebraba esta mañá unha sesión plenaria con carácter extraordinario na que se aprobou o orzamento da institución provincial pro vindeiro ano 2025. O punto se adiante cos votos a favor do PSDG, BNG e a Alternativa dos Veciños. Votaron en contra os deputados do Partido Popular. O presuposto da Deputación da Coruña pro ano vindeiro ascende a 240,5 millóns de euros, o que supón un incremento de máis dun 8% con respecto ao de 2024. En rasgos xerais, o novo documento orzamentario terá como prioridades o financiamento de obras e servizos nos municipios, a creación de emprego e as políticas sociais. Aproveitouse tamén a celebración deste pleno para aprobar as achegas 2 e 3 do Plan Único o POS adicional de 2024. As dúas foron aprobadas por unanimidade, pechando así este ano cun investimento total de 100 millóns de euros e máis de 500 obras aprobadas na totalidade dos concellos da provincia. Case unha vintena de alumnos aprenden a manexar minipás e retroexcavadoras grazas ao Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Ademais de formación en carretilla frontal, no programa tamén se inclúe o manexo da retráctil. Neste curso salienta tamén o incremento da presenza feminina, que acada xa o 33%.
19 candidatos e candidatas fórmanse xa no manexo de minipas e retroexcavadoras grazas á Mancomunidade do Salnés, un curso que forma parte do Plan Integrado de Emprego do organismo comarcal que ten unha duración total de 30 horas. Aínda que o máis habitual neste tipo de acción se o manexo da carretilla frontal, neste caso tamén se incluiu a retráctil lateral, cunha demanda en aumento. Hai distintos tipos de carretillas elevadoras, aquí estamos falando dunha carretilla tamén retráctil, lateral, sobre todo que se utilizan para os almacéns, se poden utilizar para carga e descarga sobre todo, pero despois xa nos almacéns onde pois xa hai almacéns intelixentes e de alguma maneira pois utilizan moito este tipo de carretillas elevadoras que de alguma maneira pois minimizan ese espacio que pode haber, non? E polo tanto, pois nada, felicitar a todos estos compañeiros, todos estos alumnos que son veciños do Salnés, a que esta formación lle sirva precisamente para integrarse nese mundo laboral e sobre todo nesa necesidade de titulación de que poden ser carretillas para as distintas empresas. A pesar de ser un sector tradicionalmente masculinizado, nesta acción formativa a presenza de mulleres aumenta ano tras ano, sitúase xa no 33%. A verdade ten moita salida, nas fábricas que buscan moitísima xente, este é un curso bastante bo para o tema das fábricas. As mulleres que normalmente poñenas para os puestos de, por exemplo, de cortar pulpos ou así, casi nunca as poñen para o tema de carretilla, e tendo este curso, pois temos moitísima máis saída laboral. Este curso forma parte da 13ª edición do Programa Integrado de Emprego do organismo comarcal. Estamos moi satisfechos, hemos vuelto a ser máxima puntuación de Galicia dentro de programas integrados y eso se logra pues con un buen equipo, una buena selección de alumnado y una formación de alta calidad y después una inserción muy alta. Estamos rozando normalmente el 90% de inserción, que es un dato moi bueno. As accións formativas da Mancomunidade non se deteñen. O mes que ven, por exemplo, arrancará o curso de manexo de drons. Seguimos falando de emprego. Vilagarcía acolleu hoxe a feira de FP Dual impulsada pola Cámara de Comercio, unha cita que serviu de nexo de unión entre alumnado, profesorado e empresas. De feito, firmas como Urovesa, Tun Eureka e Dos Espacios expuxeron a súa experiencia en formación e necesidades de contratación. Dende a Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía salientaron que o 81% das empresas teñen problemas para encontrar profesionais cualificados, pero que en Vilagarcía hai unha taxa de paro do 13%, polo que entenden hai un desaxuste de talento que dá sentido a esta xornada. A feira foi inaugurada esta mañá polo vogal da Cámara Miguel Ángel García Miguéns e polo concelleiro de Promoción Económica de Vilagarcía. Álvaro Carou puxo en valor o impulso a iniciativas de fomento da empregabilidade por parte do Concello con empresas da Arousa. O alcalde de Boiro participou esta mañá xunto co concelleiro de Formación e Emprego, Roberto Lojo, no acto de clausura do Obradoiro de Emprego Medioambiental Torre Goiáns 3 que se celebrou ao longo deste último ano. Na experiencia formativa participaron 20 alumnos divididos nas especialidades de instalación e mantemento de xardíns e zonas verdes e repobacións forestais e tratamentos silvícolas. Durante os 12 meses que durou o Obradoiro, o alumnado recibiu formación teórica e tamén práctica, desenvolvendo tamén traballos para a prevención de incendios forestais en Monte Peón, no Monte do Sino ou nos castros de Neixón. Tamén realizaron tarefas de conservación das zonas verdes do Pazo de Goiáns, o axardinamento das rotondas do acceso ao polígono de Espiñeira ou diversas melloras paisaxísticas no Parque da Cachada e na Praza de Galicia. A Pobra promove por quinto ano consecutivo o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. As obras de mellora das instalacións do Club Náutico de Barraña en Boiro encaran xa a súa recta final. Despois de renovar as zonas de oficinas e vestiarios, os traballos centranse agora no acondicionamento da zona exterior. O Concello de Boiro destinou 125.000 euros ás obras de acondicionamento das instalacións do Club Náutico de Barraña, que se están a executar actualmente. A axuda foi canalizada a través dun convenio de colaboración entre as dúas entidades.
que busca potenciar os servizos que ofrece o náutico. É unha aposta polo turismo náutico deste goberno, donde acabamos de firmar 2 convenios, non só con Náutico de Barraña, sino tamén con Náutico de Cabo de Cruz. Tanto ao Náutico de Cabo de Cruz como ao Náutico de Barraña, o convenio, pois, a aportación do Concello son 125.000 euros. Neste caso, en Barraña, o que se está financiando é o novo edificio que se fixo e tamén, pois, bueno, pois a parte exterior, por, bueno, pois, un asfaltado para a zona de aparcamientos. Non é un convenio simplemente dar diñeiro para as edificacións, sino que o Concello vai ter un retorno tanto nos 2 convenios, o que se eleva é que 2 plazas de atraque para as embarcacións de protección civil, tamén unha zona para guardar esas embarcacións e máis, bueno, e todos os utensilios que utilizan protección civil cando ten que facer faenas de salvamento, e tamén neste convenio pois levamos pois un número de plazas para rapaces, para a escola de vela daquelas familias pois que non teñan recursos para poder anotar os rapaces nos cursos de vela. Na actualidade, despois de renovar as oficinas e os vestiarios, estáse a levar a cabo o acondicionamento da zona exterior, coa pavimentación da zona de aparcamentos e os accesos ás instalacións. E seguimos con obras agora na Pobra, onde o Concello acaba de adxudicar as obras de pavimentación das rúas Manuel Murguía, Alexandre Bóveda e Rafael Dieste. As 3 actuacións financiadas con cargo ao POS adicional 2022 da Deputación da Coruña contan cun orzamento total de preto de 73.000 euros. Os traballos terán como finalidade a renovación do firme nestas 3 vías do núcleo urbano nas proximidades da Casa Consistorial, coa finalidade de que presenten un correcto estado para garantir así o tránsito de vehículos e persoas en condicións de seguridade. Unha investigación liderada polo CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas, asentado en Vilanova, busca un berberecho máis resistente. O proxecto pretende obter marcadores moleculares da resistencia da salinidade deste bivalvo, e todo nun contexto no que cada vez son máis frecuentes episodios de baixa salinidade nas nosas rías polos desaugues dos encoros ou os fortes episodios de chuvia. Esta imaxe pode ser cada vez máis habitual. O cambio climático pode provocar nas nosas rías episodios dun grande aporte de auga doce, coa consecuente baixada da salinidade e a morte do marisco. Na procura dun berberecho máis resistente, a Xunta vai da man coa Universidade de Santiago nunha investigación que se está a desenvolver no CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas asentado en Vilanova. Este proxecto xurdiu xa o ano pasado, comenzamos porque, bueno, todo leva un proceso para redactar o proxecto, buscar os colaboradores, e si, foi un pouco pola catástrofe que xurdiu o ano pasado. O berberecho é un dos bivalvos que máis sofre con as riadas, entón, bueno, pois eso nos decantamos por facer este proxecto con o berberecho. A investigación céntrase na obtención de marcadores moleculares que permitan logo obter estirpes de berberecho máis tolerantes ao descenso da salinidade. Cultivamos aquí unhas proxenies de berberecho e as vamos a someter a distintos test de salinidade. Queremos ver, digamos, cando morren ou como morren. Iremos recoller mostras que serán analizadas no Departamento de Xenética da Universidade de Santiago de Compostela, que colaboran con nós neste proxecto. Eles van a intentar encontrar eses marcadores moleculares. Despois validaremos eses marcadores que les atopan en mostras de campo cando haxa riadas, e despois a idea é poder obter estirpes con eses marcadores que despois sexan máis resistentes a estes descensos de sanidade. Ese é o obxectivo final nun proxecto a 3 anos que acaba de botar a andar. Polo de agora, aquí no CIMA xa teñen 4.000 exemplares de berberecho que están sometendo a distintas condicións de salinidade. Exemplares da ría da Arousa e da desembocadura do río Anllóns na Costa da Morte, con características diferentes. Cultivamos os berberechos, os tivemos no criadeiro aquí que temos no CIMA, e agora fixemos, fai un mes pasado, no mes de outubro, un primeiro test para verificar cuáles serán as salinidades críticas. E, bueno, xusto hoxe estamos comenzando o test final, no cual estamos sometendo os nosos 4.000 individuos ás salinidades que nos decretamos como críticas. En un mes ou así eles van a morrer,
E despois, claro, mandaremos todas esas mostras á xenética e eles comenzarán a súa parte de análisis. Esta primeira fase no CIMA vai acabar agora nun mes. Unha vez rematados os traballos de laboratorio, a investigación preténdese trasladar a campo en condicións de baixa salinidade. Verificaremos tamén se hai berberechos que resisten e teñen esos marcadores xenéticos. E despois o que faremos tamén é buscar na natureza individuos que teñan eses marcadores e os vamos a intentar reproducir para ter proxenie con eses marcadores e que despois, cando os levemos ao medio natural, consigan sobrevivir mellor a riadas. O cambio climático, explica a investigadora, tamén está detrás da perda brusca de salinidade porque a maior temperatura da auga os procesos críticos sempre son máis rápidos. Cun investimento de 174.000 euros neste estudo tamén está a colaborar a Federación Galega de Confrarías, así como mariscadoras de Vilaxoán, Moaña e as da Lonxa de Campelo, que engloba as de Raxó, Pontevedra e Lourizán. O Nadal xa chegou a Cambados. Esta tardiña inaugurouse a aldea de Nadal este ano na Praza do Concello, unha das múltiples propostas que inclúe este ano a programación para estas festas. Ao longo do mes de decembro, tamén na primeira semana de xaneiro, haberá actividades infantís en distintos puntos do Concello. Tamén concertos, diferentes propostas musicais, a chegada de Papá Noel ou as badaladas do 31 de decembro ao mediodía. Dentro da programación das festas, salienta tamén a xornada de escumosos de Rías Baixas, unhas xornadas que se van celebrar os días 13, 14 e 15. Zona Centro colabora co Concello nesta programación. Unha programación na que vai haber cine, na que vai haber música, na que vai haber distintos eventos e actuacións, utilizando pois as instalacións das que dispón o Concello, como son o Auditorio da Xuventude, o Salón Peña, o propio Concello e ademais pois tamén as distintas plazas, Praza Ramón Cabanillas, Praza do Concello, Praza de Fefiñáns. Son multitude de actos que obviamente pois rematarán alá polo 6 de xaneiro, o Día de Reis. Creo que é importante acompañar o que a Asociación Zona Centro este tipo de eventos. Entendemos que temos que acompañar ou cooperar en estas actividades porque creemos que estas actividades todas son como un polo de atracción para o que é Cambados, para o comercio e para a hostelería. Estamos desde fai anos acompañando. Hoxe arrancamos, que acabo de dicir agora, Tino Cordal, ás 8, a chocolatada, sempre hai un incremento de xente, iso fai que veña xente a Cambados e hai un gran aliciente, un cambio de situación como é a aldea de Nadal, que vai estar diante do Concello, que tamén é un evento moi atractivo para traer a xente a Cambados. A Pobra promove por quinto ano consecutivo o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. A iniciativa, que premiará aquelas vivendas mellor decoradas polo Nadal, forma parte da campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas. Un Nadal máis, as vivendas mellor decoradas da Pobra terán premio, cunha nova edición do concurso de embelecemento de balcóns e fachadas, impulsado dende o Concello. Dentro da campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas. Como ben sabedes, este concurso o obxectivo que ten é sacar o Nadal á rúa e ao mesmo tempo pois embelecer o que son a nosa vila, tanto o centro urbano como son as parroquias. Decir que é unha campaña, unha actividade que ten moitísimo éxito, cada vez o ten máis. O ano pasado foron alrededor de 50 fachadas as que participaron no concurso. Seguindo a dinámica da anterior convocatoria, repartiránse uns 2.100 euros en premios, que serán en formato de vale caramiña, para poder canxear nos establecementos da localidade. Imos a ter un único premio con 600 caramiñas, 600 euros para consumir no que no comercio da nosa vila, e despois vai haber 5 premios que serán un por parroquia. As persoas interesadas en participar no concurso terán de prazo ata o 2 de decembro para formalizar a súa inscripción. Deben enviarse a través de correo electrónico a través de promocioneconomicapobra@gmail.com. Nestas solicitudes debes especificar o nome e apelidos da persoa de participante xunto co seu documento de identidade e tamén o enderezo do balcón ou fachada xunto coa parroquia e tamén un teléfono de contacto. O plazo límite para apuntarse é o día 2 de decembro. A partir desa data, a
ata o día 6 de decembro é o prazo que damos para que as vivendas estean efectivamente decoradas e como proba imos necesitar que envíen outro correo electrónico con polo menos 2 fotografías a partir desa data para que o xurado saiba que efectivamente pois as vivendas participantes están xa decoradas. O fallo do xurado que determinará os gañadores coñecerase o día 11 de decembro. E tamén coa vista posta no Nadal, Lousame abriu hoxe o prazo de inscripción no Lousame Concilia para este Nadal. Trátase dun servizo de canguraxe para nenos de 3 a 16 anos que terá lugar durante os días laborables das vacacións en horario de mañá de 9:30 a 2:30 nas instalacións do Colexio Cernadas de Castro. Vanse ofertar un total de 20 prazas. As inscricións deberán formalizarse no Rexistro Xeral do Concello. O prazo remata o vindeiro 1 de decembro. A actividade organizada polo Concello está cofinanciada pola Consellería de Política Social e Igualdade e o Ministerio de Igualdade a través do Plan Corresponsables. Pois así, aínda no mes de novembro, pero xa metidos prácticamente de cheo no tempo do Nadal, poñemos o punto final ás novas por hoxe e por esta semana. Máis información xa saben en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí, vémonos o vindeiro luns.